Os grandes retos é o que está tan de moda, que se fala sempre nas eleicións, en todos os partidos políticos, que é esta España vaciada, non? Nós, como comprenderás, somos un concello eminentemente rural, aínda que estamos equidistantes da capital, Pontevedra, a 20 minutos, e de Vigo tamén a 20-25 minutos, rodeado de sete concellos. Por tanto, completamente interior, limitamos con Ourense, moito territorio, pero pouca poboación. Entonces, nós esperamos, incluso ahora, con este novo goberno, que tomen medidas para esta España vaciada, porque non só as obras, sino que tecnolóxicamente, pois acábanos ainda non completaron, acábanos de por ahora a fibra óptica, non? Desde o propio Concello é moi difícil, solo o que lle dixen ao principio, quer dizer, convencer a xente que está fora empadroada, que é moita xente, para que se empadrou aquí. Eu, en cuanto ao futuro, son optimista, porque estamos cerca das dúas grandes ciudades e pode ser, pois, pode ser importante o que a xente, pois, que lle gusta o rural, que lle gusta vivir no rural, pois que veña. De hecho, en Fornelos hai moitas casas alquiladas. Neste momento xa non quedan casas para alquilar. Hai xente que ven a vivir aquí de Chapela, de Redondela, compran as casas e alquilan as casas aquí. Moita xente foi para Vigo, non hai dúda, pero o gran efecto foi a emigración que estaba en Portugal, que aquí hai moita xente que emigrou a Portugal, a Lisboa, e tamén en Brasil. Entonces había moitísima xente. E esos déronos automáticamente de baixa, é así que o di a lei, e por tanto ten que facelo, non? Entonces iso foi unha caída espectacular. A emigración eminentemente foi Brasil e Portugal. Primeiro pola guerra, non? Desde logo pola guerra civil, moitos marcharon porque en fin, non había traballo, non había tal, e foi unha cantidad de emigración, creo que foi en toda España, pero en Galicia tamén, e aquí pois xa había xente en Lisboa, xa había xente en Brasil, en Bahía principalmente, e uns foron chamando aos outros. Entonces foi unha cantidad de xente, basta ver as casas que hai en Fornelos que son, se te fijas, son de tipo indiano, non? Moita xente fixo fortuna e volveu á súa terra, aínda que están alá os fillos, facendo as súas casas. A gran empresa de Fornelos é o Concello, non? Pois, é unha empresa pública, non? Pero a agricultura en Fornelos foi moi a menos, non apenas, non? Ganadería, temos unha parroquia que limita con Ourense, que é a Laxa, pois chegou a haber 3.000, 4.000 vacas, non? Hoxe, pois, non sei se habrá 500. A ganadería, pois, creo que ten futuro en Fornelos, o que pasa é que hoxe en día, pois, pon moitas trabas para ter ganadería, trabas que son legales, por suposto. Empresas en Fornelos, pois, non hai, mais non temos polígono, non? E o das empresas, cualquier empresa en Fornelos, pois ten que ser unha empresa no aspecto medioambiental, que sea unha empresa moi segura, porque, como comprenderás, a cuenca de Fornelos é a cuenca do embalse que sirve agua a Vigo e a 10 concellos máis, non? Entonces é importante ter o embalse sempre moi ben cuidado pola conta que lle ten.